Eu teño escoitado en algún lugar que a lei era revolucionaria, eu non comparto esa opinión. O día de entrada en vigor da lei, a efectos laborais, non lle cambiou a vida a ninguén do colectivo LGTBIQ+. Antes de comezar este vídeo, quería dar as grazas ás persoas que estades inscritas no meu Patreon, que son os Ondas Ideas, Pingando, Guillerme, Hugo, Astro Xavi, O Pantoxo, Calvaris, Carlos Fun, Un Rapa Tranquilo, Marf Marcelín e Alba Guzmán Falcón. E se gustades do seu contenido, podes apoiarle no seu Patreon desde €1 ao mes ou máis tamén. Tedes aquí a ligazón, mas hoxe estamos aquí para falar da lei trans. E temos connosco un experto no tema, Miguel Vieito, que é un abogado que coñece o conteúdo da lei desde os primeiros rascuños e que leva moitos anos traballando con entidades LGBTI. Hoxe imos falar de disclaimers, Da rectificazón da mención relativa ao sexo rexistral, de cousas conseguidas, de cousas que ficaron atrás. e tamén imos desmontar algún bulo. Vamos alá. Se queres comezar falando un pouco de por que se chama lei trans, é realmente unha lei trans ou é algo máis? Malia que debo en ser coñecida en prensa como lei trans, o primeiro que destaca sabemos o índice é que non é realmente só unha lei trans, non é máis cousas, é unha lei realmente LGTBI, con un apartado en concreto, o título segundo, que se refire ás persoas trans. Isto é froito simplemente do proceso de configuración do borrador, non iban a ser dúas leis, iba a haber unha lei LGTBI, iba a haber unha lei trans, pero ao final o proceso acabou con un só texto. Parece ser un pouco híbrido entre as dúas cousas ás veces, pero desde logo non hai só contido trans, de feito o contido trans son un número de artigos que non chega sequera a metade. Tamén unha lei non é un texto que sempre se aplica ao 100% inamovível. Supoño que tamén dependerá da interpretación, non? E temos que aclarar iso. Sí, unha das cousas que compre ter claro cando afrontamos un texto legal, cando non somos persoas expertas, é que a literalidade non sempre é a mellor opción, nin sempre é a saída óptima, non? As leis hai que interpretalas, hai criterios concretos para interpretar as normas e, sobre todo, hai que ter en conta que as normas non son corpos illados, forman parte dun sistema que chamamos ordenamento xurídico, dicir, aplicado a isto, non? A lei trans está ben, regula cousas, pero hai que concretala e hai que relacionala con outros textos normativos. Para que vos fadas unha idea, textos que regulen a relación entre un pai ou unha nai e un fillo ou filla, pode haber 10, 15 ou 20 textos que regulen iso, non? Lendo un só artigo de un deles, podemos ter unha imaxe bastante deturpada da cuestión. Isto dependerá de como se vai aplicando realmente. Sí, tamén as normas requiren a súa rodaxe, non? Hai cousas no propio texto da norma que imos a ver quizás despois que van a requerir concreción, van a requerir sentenzas que o vayan perfilando de alguma maneira, non? As leis non son corpos estáticos, son dinámicos. Que algunha das cousas que se din que aparecen na lei ou que se cadra aparecen nomeadas na lei son competencias que non son estatais. Claro, a lei regula un marco de xogo, non? Por dicirlo así, as normas do espazo xeral no que se move isto. Pero hai cuestións concretas, por exemplo, a cuestión sanitaria, a cuestión educativa, que son fundamentalmente competencias autonómicas. E dentro do marco que define a lei estatal, a marxe de diferencia que vai haber en os regimes autonómicos vai a ser ampla. Hai cousas que a lei trans toca que levan anos reguladas nas comunidades autónomas, e iso tamén hai que ter en conta. E así, para acabar esta parte de disclaimers, tamén temos que voltar a repetir que tú és unha persoa que coñece do tema, que sabe de leis, que tes un grado en Dereito, que traballas normalmente con estas cuestións, entón por se alguén quere ir aos comentarios e dicirnos pero estades falando sen saber, un pouco sabemos, sendo eu unha persoa trans e sendo ti un abogado. A veces temos a sensación de que lendo un texto xa sabemos de que vai, non? E unhas cousas que temos clara en Dereito é que a linguaxe técnica ou a linguaxe específica que nos utilizamos non é a mesma sempre que a linguaxe vulgar, non? Pois conceptos como violencia non significan o mesmo na rúa que significan dentro dunha lei, non? Co cal, que unha persoa sen competencia xurídica lea un artigo de lei trans non garante que lle vai a dar unha sensación fiel do que ese artigo quere decir, non? E por iso fai falta alguén que teña certa formación na materia. Ou do que vai acabar significando a hora de aplicalo. Exacto, e ademais o dereito sucede en ocasións o mesmo que coa medicina. Unha persoa pode ser un excelente podólogo, unha excelente podóloga, e iso non quere dicir que vai a saber de cardiolóxico. O dereito en ocasións pasa o mesmo, se tes familiaridade con dereitos civís, con dereitos de colectivos, ou dereitos de persoas vulnerables, é posible que teñas unha sensación máis fiel do que a lei vai a supor na práctica, sobre todo. Unha das cuestións principais das que se ten falado por redes é o da mención de sexo rexistral. Queremos comezar falando un pouco diso. Algo que se le moito por aí é o de que a OMS espatologizou a realidade trans no 2018 e agora non se pode diagnosticar disforia como se fose unha enfermidade mental. Isto non se reflectía na lei anterior e nesta sí que se reflicte. É posible o diagnóstico de disforia? Fala algo sobre iso? Malia que a OMS sí quitou a transexualidade do capítulo de patoloxías mentais, a lei de 2007
seguía igual. Durante un tempo, antes da entrada en vigor da lei trans actual, para acceder ao cambio de sexo no nome rexistral, eu tiña que demostrar unha diagnose que médicamente non era posible. O cal, digamos que rinchaba, non, ese elemento da norma. Hoxe, se aplicamos a Clasificación Internacional de Enfermidades da OMS, a disforia de xénero non pode diagnosticarse como patoloxía mental. Iso é importante telo en conta. En consecuencia, a lei trans que fai non exixe este tipo de informes de disforia para a rectificación do nome e o sexo rexistrais. A lei o que fai é a consecuencia lóxica do cambio na OMS. Traduce o a norma, por dicirlo así. Hoxe, coa lei trans, para ningún trámite nunha administración pública se podría exixir. Como é que temos que facerse? Eu, por exemplo, agora quero ir ao rexistro a mudar a mención relativa ao meu sexo rexistral. A lei trans regula o cambio rexistral, digamos, en tramos de idade. Vamos a ter un tramo por debaixo dos 12, outro entre 12 e 14, outro entre 14 e 16 e outro por riba dos 16. Cada tramo vai a ter uns requisitos diferentes, vai ter un órgano que dirixirse diferente e un procedimento diferente. Neste punto, a lei trans, digamos que coloca un elemento plus de complexidade ao sistema anterior. No sistema anterior íbamos sempre ao registro civil cun procedimento que era fundamentalmente o mesmo. Non? Pois agora vamos a ter polo menos 4 procedimentos. O procedimento para unha persoa que teña máis de 16 anos, como podería ser? O importante, o cambio fundamental na lei trans é que o procedimento vai a beber moito da autodeterminación. Son eu quen vai a poder decidir inicialo, quen vai a poder responsabilizarse do seu tránsito, non? E quen vai a poder conseguilo sin moito máis que examinar que a miña vontade. O procedimento tal como se deseña, hai que facer unha solicitude no registro civil, neste caso. Desde o registro se nos vai a citar a unha primeira comparecencia, é dicir, vamos a ter que dicir diante da persoa responsable do registro que efectivamente quero cambiar a miña documentación. Vais a nos citar a unha segunda comparecencia 3 meses despois, no que íbamos a ter que reafirmar, non? Que queremos, que seguimos querendo, por dicirlo así, cambiar a documentación, e no plazo máximo de un mes despois da segunda comparecencia se nos vai a dicir se este prazo de espera de 3 meses até a segunda comparecencia, no meu ver, é un obstáculo que, bueno, parece que non ten justificación na norma. Simplemente se alarga artificialmente o procedimento, estes 3 meses non van a cumplir ninguna función. O que van a facer é ter a xente esperando 3 meses para un cambio que se podría ter feito de maneira inmediata. Durante esos meses a cousa vai estar pacífica, non hai ningún trámite máis, non. Si que hai algún trámite máis, por exemplo, a persoa encargada do registro nos ten que informar dunha serie de cousas bastante groxa, non? A lista de cousas son bastante numerosas, non? Pois, por exemplo, da existencia de asociacións que nos poden prestar apoio, das medidas que podemos ter en ámbito laboral ou educativo ou sanitario, do réxime de cambio de opinión ou de reversión, tal como se regula na lei. Iso dentro do papel, non? Despois depende da aplicación ou non. Vai a depender moito de cada un dos registros e, sobre todo, de se o Ministerio elabora materiais homoxéneos para todos, non? Porque o que di a lei é de que nos teñen que informar, non nos dicen como, nin con que profundidade. As asociacións ou colectivos que están disponibles para min solicitando en Ourense ou na Coruña ou en Outeiro de Rei son moi diferentes aos dunha persoa en outro lugar do Estado. Vai ser personalizado e depender e variar do registro. A partir dos 16 a persoa é a legitimada activamente para iniciar e para impulsar. Non lle fai falta consentimento de ninguén máis. Ollo, o matiz importante, tendo discapacidade tampouco fai falta o consentimento. Fará falta, no seu caso, o apoio da persoa que eu teña de apoio, pero non consentimento. Simplemente o apoio para ese trámite. Poñámonos agora na situación que eu aínda non fixen aos 16 anos, que estou na franxa entre 14 e 16. Cambia moito o proceso? Non moito, pero cambia. Que cambia nun elemento que é clave, que entre 14 e 16 anos vou necesitar o apoio da miña representación legal. O lugar o que teño que ir é o mesmo, o registro civil, o trámite de información que me teñen que proporcionar é o mesmo, a segunda comparecencia vai estar aí tamén, pero necesito o consentimento da miña representación legal. E que pasa se están en contra? O que pasa se miña nai está a favor, meu pai está en contra? O que prevé a lei é que se nomee o que se chame un defensor xudiz, que é unha persoa que vai a, digamos, velar polos meus intereses dentro dese procedimento. Na práctica, isto vai a facer que os procedementos duren máis e que sean un pouco máis conflictivos, por dicirlo de alguma maneira. Entre 12 e 14? Entre 12 e 14 o procedimento cambia. Para empezar, o procedimento non é no registro. Vai a ser no xulgado de primeira instancia que se toca por domicilio. Despois, o procedimento non vai a ser o registral administrativo, vai a ser o que nós en dereito chamamos un procedimento de xurisdicción voluntaria, que está regulado non na lei do registro civil, senón na lei de xurisdicción voluntaria. Empezamos a ver esa ligazón entre normas. Aquí xa non vai haber primeira comparecencia e segunda comparecencia, o que vai haber é, para que nos entendamos, un xuicio, no que vai haber probas, no que a persoa encargada do xulgado vai a poder pedir probas, o xuizo ou o xuizo que toque, no que vai haber que presentar un caso. Non é un caso conflictivo, non é un caso que nos chamaríamos contencioso, é de xurisdicción voluntaria, pero un dos efectos principais que vai a ter é que vai a ser máis custoso en tempo. Vai a tardar moitísimo máis, previsiblemente, que o registro civil. E no caso de que unha persoa comece o proceso entre a franxa de entre 12 e 14, xa fan anos e xa pase a outra das franxas? É unha cuestión que non ten resposta sinxela na norma e, digamos, que o grado de complicación sería elevado. Falamos do tramo de máis de 16, de 14 a 16, de 12 a 14, mas que acontece coas persoas menores? Persoas menores de 12 anos son quizáis o colectivo que sae peor parado. Unha persoa menor de 12 anos até antes da entrada en vigor da lei trans podía cambiar o seu sexo rexistral. Temos casos na Galiza de menores con
8 ou 9 anos que cambiaron o seu sexo registral sin problema, co procedimento farragoso que había antes, pero con éxito, vaya. Agora coa lei trans non se pode cambiar sexo registral por debaixo dos 12 anos, que se permite únicamente o cambio de nombre, que se vai a tramitar no registro civil con consentimento dos pais, pero non se vai a poder cambiar o sexo registral. Iso que vai a provocar que seguramente teñamos persoas menores de 12 anos con nome e con unha identidade que quizáis poida facer que en determinadas administracións non pois lle vayan a pedir explicacións. Aínda que as persoas por debaixo de 12 só pode cambiar o nombre, isto non implica que as administracións nunca vayan a respetar a súa identidade. Hai artigos na norma que amparan precisamente o contrario. As administracións, aínda que eu só cambiara o nombre, teñen obriga de respetar a miña identidade sexual sentido. E algo tamén que limpo redes é que cando fósemos o rexistro tiñamos que pedir o traslado total do folio rexistral. Que é iso? Sí, é algo para empezar que hai que pedir. Non vai a aplicar o rexistro obligatoriamente ou automáticamente. Hai que pedilo. O que se fai cun cambio de sexo ou nome rexistral é anotar na túa partida de nacemento a marxe que ti solicitaches ese cambio. Se pides o traslado do folio, o que se fai é para que nos entendamos coller un folio novo, no que vai aparecer a túa identidade sentida e o teu nome sentido. Ninguén vai a poder saber cal era o teu death name ou a tua identidade sexual que se asignou ao nacemento. Que acontece se despois diso ti decides que queres volver a como tiñas a documentación antes, como aparecías antes no rexistro? Hai un procedimento específico para isto. En principio terías que esperar 6 meses despois de que se dé o cambio e os trámites serían moi parecidos ao cambio inicial. Habería algún xeito de facer para algunha persoa que non queira mudar o seu nome, que sí queira mudar só o xénero, ou unha persoa que queira mudar só o nome? Sí, o sexo podese mudar na norma e o nome podese mudar tamén. Para a mudanza ao nome siguen abertas as canles que xa había antes na lei do registro civil, non? Pois o uso habitual, por exemplo, a máis común e sigue viva. Unhas cousas que tamén desaparecen, e isto está ben mencionado da lei do registro civil, é, digamos, unha bella norma que impedía que os nomes non concordasen coa identidade, porque se dicía que facía máis difícil a identificación das persoas. Pois esta mención desaparece, modificas a lei do registro civil e dice que, bueno, que a identidade das persoas non se pode ter en conta para valorar esta confusión, non? Isto é relevante tamén. Como xa falamos antes, esta lei non é só unha lei trans. A lei, en teoría, regula ou parece que regula a actuación dos poderes públicos en relación ao colectivo, as medidas contra a discriminación en varios ámbitos. Isto como funciona? É algo que se vai poder aplicar? Que medidas se establecen? Unha das cousas que fai a lei é, digamos, dicir insistentemente que os poderes públicos, como non pode ser de outra maneira, teñen que respectar a orientación e identidade sexual das persoas, a expresión de xénero e as súas características sexuais, tanto das persoas como das súas familias. En este respecto, define un número bastante grande de discriminación, non só a discriminación directa, tamén a discriminación indirecta, a discriminación por erro ou as represalias, entre outras moitas cuestións. Comportamentos algúns deles que están sancionados na propia norma. A parte disto, establece plans para realizar actividades de divulgación ou de investigación. O que hai que ter en consideración é que non ten ningún plazo de execución. Non hai previsto un tempo no que se vayan a realizar. Moitas delas van a depender do que se chaman na lei as estrategias estatais. De desenvolvemento posterior, que non sabemos cando van a entrar en vigor, cando entren, seguro que van a ter relevancia. Claro, como que a lei propón cousas, pero despois aínda teñen que cumprirse, teñen que haber todos estes mecanismos para que cheguen a ser efectivas, non? Sí, se o queremos dicir no extremo, por exemplo, o día de entrada en vigor da lei, a efectos laborais, non lle cambiou a vida a ninguén do colectivo LGTBIQ+. Agora, iso non quere dicir que non lle vai a cambiar nunca. Quere dicir, por exemplo, que os plans de emprego ou de fomento do emprego van a depender dunha estrategia estatal. Xa se está xestando, vai a entrar en vigor seguramente ao largo deste ano e vai a ter medidas. O que non fai a lei é dicir cando, nin como, nin cantas, nin até onde van chegar. Fíao todo a un procedimento posterior. Esta lei realmente proíbe as terapias de conversión? Fai algo a este respecto? Sí que as proíbe, fai unha definición bastante amplia delas, pero dice cousas bastante interesantes. Por exemplo, que están prohibidas en de que conten co consentimento da persoa, ollo da persoa ou da súa representación legal. En de que meus pais estean de acordo en levarme a esas terapias, iso non quere dicir que estean correctas, non é que non se van a sancionar. Sanciona as terapias farmacolóxicas, tamén as de aproximación, se queres dicirlo, psicoterapéutica, e están sancionadas con infraccións que poden chegar a 150.000. É a primeira vez que se sanciona nunha norma de carácter estatal con esta rotundidade. Iso ten valor. Quizáis dentro duns anos teremos un pouco máis definido cal é o marco das terapias ou da prohibición das terapias, pero desde logo é un comezo. E claro, como dixemos antes, isto non é só unha lei trans. Por exemplo, as nais lésbicas e bisexuais, agora esta lei permítelles inscribir a súa crianza como biolóxica. Como é isto? Na súa parte final, a lei trans modifica moitas outras leis. Entre elas, o Código Civil en materia do que nos chamamos filiación, que ten un nome un pouco extraño, pero digamos que é como se
acredita quen son os proxenitores ou representantes legais dunha crianza. Neste caso, permítese a inscripción da filiación da nai non xestante simplemente por declaración. Non é necesario un procedimento de adopción posterior ni nada disto. E aquí falamos de nai xestante e nai non xestante porque hai unha nai que xesta e unha nai que non. Quero dizer, por se hai algunha persoa un pouco perdida, que estes termos parece que son un pouco polémicos últimamente. Hai que dicir que o termo nai non desapareceu do correo. Regula algo esta lei ou fala algo esta lei da reproducción asistida? Sobre a reproducción asistida, compre dicir que xa había unha orde do Ministerio de Sanidade que afectaba a persoas trans sobre a reproducción asistida. O dereito xa estaba garantido no que se chama a carteira do Servicio Nacional de Saúde. O que fai a lei trans é dicir que se debe respectar o dereito de acceso a este tipo de técnicas. O que se coloca, digamos, é en el rango legal, non? O acceso a elas. Podemos falar da intersexualidade, que tamén é algo que toca esta lei. Que fala esta lei con respecto da intersexualidade? Para que non nos saibades, as persoas intersexuais son aquelas que o seu sexo biolóxico, por dicilo así, o seu corpo, non encaixa concretamente co que entendemos como un tipo de corpo ou outro. É dicer, as súas hormonas, ou ben tamén os seus xenitais, ou mesmo os seus cromosomas, non son exactamente o que entendemos como un tipo de corpo ou outro, falando do binarismo de xénero-sexo. Digamos que a regulación que ten sobre persoas intersex é un dos puntos nos que a lei puido facer máis. Toca a intersexualidade fundamentalmente en dous aspectos concretos. O primeiro deles, permite deixar en blanco a mención relativa ao sexo no nacemento, pero só o permite durante o prazo dun ano. Cando pasa un ano, hai que escoller un ou outro. Non sei moi ben que soluciona este prazo dun ano, pero o prazo está. E despois permite a cirurxía genital en menores intersex entre 12 e 16 anos cuns determinados requisitos. Nunca de maneira libre, sempre que, por exemplo, a persoa menor demostre madurez suficiente para a toma de decisión, sempre cun criterio clínico, sempre con garantías, non? Pero son as únicas mencións que fai a intersexualidade. Por debaixo dos 12, en principio, a cirurxía estaría prohibida, pero deixase un pouquiño de porta aberta a que se fai con criterio clínico sí que se podría facer. Co cal, bueno, veremos como isto funciona, pero insistindo un pouco na idea, a lei quizáis puido facer un pouco máis. E cando alguén sofre violencia LGTBI, en teoría, dentro desta lei pode acceder a certas cousas de xeito gratuito, como traducción, atención psicolóxica, xurídica, algúns aspectos así. É certo? Sí e non. A lei sí que menciona que os poderes públicos procurarán dar este tipo de atención. Pero hai unha certa indefinición na medida. Por exemplo, a asistencia xurídica gratuita non está garantida na lei trans. Non se di nesos termos. E ademais hai que ter en conta que xa hai municipios galegos que teñen servizos de asesoramento moito antes da lei trans, Pontevedra ou a Coruña son dous exemplos. Co cal sí que se fai mención a isto, pero un chisco máis de definición podía ser moi recomendable. Se fai mención a asistencia psicolóxica, por exemplo, estaría ben definir con que medio se vai a facer ou en que termos se vai a facer ou que administración se vai a facer responsable disso. Veremos co tempo tamén como funciona, pero desde logo, digamos que a pelota vai estar seguramente máis nas comunidades autónomas e nos concellos máis que na lei trans. E así, cando estábamos preparando este vídeo, tamén falache de dous conceptos que son moi importantes, que é o da inversión da carga da proba e a legitimación activa. Que quere dicir isto? Para que fai asesoramento xurídico son dúas das cousas máis importantes de todo. Son dúas institucións que buscan atacar algo que se chama infradenuncia. Que é a infradenuncia? Pois que entre o 89% e o 96% das persoas LGTBIQA+, que sofren violencia ou discriminación, nunca denuncian. E estas dúas figuras buscan que iso deixe de pasar. Que é a inversión da carga de prova? Non vou a ter que ser eu víctima dunha discriminación quen probe que fun discriminado. Vai a ter que ser a persoa que me discriminou quen probe que non o fixo. O exemplo que pode facernos ver isto un pouco máis claro son os despidos dunha muller embarazada. Non é ela quen ten que probar que foi despedida polo embarazo. Ten que ser o empresario ou empresaria quen probe que foi por un motivo obxectivo ou de organización da empresa. Pois aquí vai a pasar un pouco igual. Se eu víctima achego indicios suficientes para facer ver que puido ser discriminación, é a persoa agresora quen ten que probar que non o fixo así. Isto que vai a facilitar seguramente que as denuncias ou as queixas ou as reclamacións prosperen moito máis que antes. E a legitimación activa non vamos a obligar a víctima que siga todo o proceso de denuncia. O que se abre a porta é que as entidades, as asociacións ou os colectivos denuncien en nome da víctima. E isto abre moitísimas portas. Os colectivos adoitan ter, algúns deles, asesoramento xurídico. Co cal estamos un pouquiño máis acostumbrados e acostumbrades a traballar neste tipo de reclamacións e denuncias. E, ademais, evitamos, en boa medida, a victimización secundaria. A veces non é sinxelo de reclamar porque o propio sistema causador. Estamos aforrándolle iso á víctima. As dúas medidas van a xerar, para min, bastante movimento nos próximos anos. E espero realmente que sexa así. Mas tampouco queremos facer unha visón ultra positiva da lei, porque nós tamén temos as nosas críticas contra esta lei e queremos facer este apartado de cousas que pensamos que ficaron atrás, que son insuficientes. Realmente nos outros apartados xa fomos asinalando algúns detalles que pensábamos que non eran 100% suficientes. Podemos comenzar con unha das cousas que xa comentamos un pouco por riba sobre as persoas menores. Sí, comentábamos antes que quizá esas persoas menores son o segmento que sabe peor parado da lei trans. Unha persoa menor de idade de lei trans podía mudar a súa documentación registral con independencia
da idade. A partir da lei trans, os de os 12 anos xa non vai a poder facelo. Iso vai xerar per se moitos problemas. Para nós, moita injustiza. Non parece haber un criterio claro. É dicir, non hai un porqué que onde antes as persoas menores si podían agora xa non poden. Cal é o valor xurídico que estamos protegendo isto? Non se acaba de entender. A maiores disto, entre os 12 e os 14 anos, o procedimento, como dicíamos, vai a ser moitísimo máis complexo, máis farragoso, o que se prevé, ou que podemos prever desde os colectivos é que moitas persoas menores o que van a facer é esperar. Van a esperar a ter 14 ou van a esperar a ter 16 para non pasar por o xulgado con 12. As propias familias van a querer agardar, moi seguramente. Outros problemas engadidos é a falta de apoio familiar. Dicíamos que nos fai falta consentimento da representación legal as dúas persoas que adoitan exercer a representación legal. Que pasa se unha delas non apoia? Hai un procedimento na lei, no que se nomea a unha persoa que fai a defensoría judicial, pero bueno, creemos que esta era unha solución imperfecta. O que se debía ter plantexado é que con unha soa figura de representación de apoio se puidese facer o cambio. Non foi así, as persoas menores de idade dan un retroceso de moitos anos no seu estatuto xurídico e lamentamos este punto dos que máis vai. Outro dos puntos na lei que había debate sobre se ia acabar estando ou non estando son as persoas migrantes. Como acabaron ao final? As persoas migrantes acaban nun punto que veremos como funciona nos próximos anos. En un punto que ten notas de ser conflictivo, non tanto como en borradores previos da lei, eso é certo. Por exemplo, as persoas migrantes poden acceder ao cambio registral da súa documentación se proban e demostran que no seu país de orixe non era posible facer ese cambio. Iso vai a colocar barreiras para as propias persoas. Porque, dicir, como probo eu? Porque lle teño que pedir á administración do meu país de orixe que me diga que fan as cousas mal ou que vulneran dereitos humanos, non? Eso vai a ser moi complicado. A lei dinos, en caso de que non poidas facelo ti, o Ministerio de Asuntos Exteriores vai intentar axudar. Veremos como funciona isto na práctica. Lo que se pode prever vai a provocar que os prazos se disparen. O Ministerio non ten tanta rapidez. Parece ser que non a vai a ter. Estamos un pouco tamén o que os países de orixe poide decir. E se o país de orixe lle di ao Ministerio que si permite o cambio, ainda cando isto non sexa certo, vamos a colocar eso un pouco no disparadeiro. Creo que hai motivos para ter certa preocupación con isto. E claro, algo que tamén tivo moita polémica, persoas non binarias. Estamos na lei, non estamos. Sinto moito de lamento e esa é unha das críticas tamén que houve. As persoas non binarias non existides na lei en absoluto, ni siquiera estades prácticamente mencionadas. De feito, a lei é bastante binarista en moitos dos puntos. Fai escoller ou obriga a escoller entre home e muller. Falamos antes das persoas intersex, non? Que pasado este prazo dun ano teñen que escoller por unha das dúas opcións, non? O Estado español está na Unión Europea, non? E hai unha estrategia da Unión Europea para o colectivo LGTBIQ+ nos próximos anos que recomendaba un certo recoñecemento de dereitos ás persoas non binarias que non vai a existir. Tampouco existen as persoas asexuais e as románticas, sempre se fala de colectivo LGTBI, non? Sí, as letras van a acabar aí e non hai ninguna regulación específica para as persoas asexuais ou as románticas, non hai nada previsto. En principio, seguimos ao espírito da norma, obviamente non poden ser discriminadas por este motivo. Hai ferramentas para proteger contra esta discriminación, pero é certo que non están mencionadas, non hai nada específico para elas máis alá desta protección. Mas claro, frente a todos estes defectos, sí que hai xente que di, mas é un paso adiante, temos que continuar avanzando, polo menos temos agora este paso dado. A mí sempre me entra a dúbida de, claro, demos este paso, mas canta posibilidade hai agora de mudar o que xa está posto na lei ou atacando poderemos ter que esperar a que haxa unha nova lei? O dereito pola súa propia dinámica e tamén polo, digamos, o prurito político que xera en algúns partidos ou ter aprobado unha norma, causa a cristalización a veces de algunha materia. Que implica isto? Que a materia non se volve a tocar. Os partidos que a aproban non queren tocala porque consideran que o seu texto xa era perfecto, xa era para perdurar. Os partidos da oposición que entran en goberno non queren modificalo ou non queren derogalo. As materias fican, e temos moitos exemplos de que as materias fican. Por exemplo, a Lei 3/2007, que é a que regulaba o cambio registral antes da Lei Trans, non se tocou en ningún momento en 16 anos. E a única vez que se tocou foi por unha sentencia do Tribunal Constitucional do ano 2019. É dicir, o goberno nunca tocou, o Parlamento nunca tocou. A Lei Galega LGTBI é do ano 2014 e nunca se tocou para modificar e nunca se desenvolveu regulamentariamente. É dicir, as materias ficaron sin modificar. É previsible que a Lei Trans se vai a modificar no curto prazo? Na miña opinión, non é previsible. Veremoslo co tempo. Oxalá, coa axuda da estrategia da Unión Europea se poida tocar en algún momento, pero desde logo non hai motivos para pensar que iso é así. A lei é coherente co sistema legal español. Eu teño escoitado en algún lugar que a lei era revolucionaria. Eu non comparto esa opinión. A lei é simplemente o corolario lóxico do percorrido que levamos tendo en España no ordenamento xurídico nos últimos 15 ou 20 anos. É coherente co que nos pedía o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, é coherente co que nos pedía a Unión Europea. Eu non creo que o Tribunal Constitucional coloque moitas eivas. Hai sentencias do Constitucional do ano 2019 ou do ano 2022 sobre colectivo LGTBIQ+, e especificamente sobre persoas trans que en algún punto incluso son máis modernas que a lei trans.
Eso que tamén é importante falar desas cousas que se crearon bulos alrededor delas, medos que son un pouco irracionais, así que podemos comezar por unha das cuestións máis comentadas, que é se esta lei realmente serve para eludir condenas por violencia de xénero. Non serve para isto. A lei ten salvagardas para que isto non sexa así, vennos dicindo fundamentalmente que o respecto da violencia de xénero, feito delictivo cometido con identidade, non vai a poder xulgarse coa nova identidade, non modifica situacións xurídicas nacidas coa identidade anterior. Se un home comete un delito de violencia de xénero, vai o registro dicir non son unha muller, despois non pode dicir non me podes aplicar a violencia de xénero. Non funciona así, non facía falta lei trans para isto, xa ten habido algún intento, non chegou a funcionar. O dereito é unha rama que non debe subestimarse. O dereito ten mecanismos para evitar, por exemplo, o abuso de dereito. O dereito ten ferramentas para evitar estas cousas e a lei trans ten ferramentas para evitar estas cousas. Ademais, con respecto á violencia de xénero, outra das cuestións que ten sido vista como polémica é que as mulleres trans poidan ser vítimas de violencia de xénero. Onde está o medo? Porque esta cuestión leva resolta máis de 10 anos no ámbito do dereito. Hai unha instrucción da Fiscalía Xeral do Estado no 2011 que xa di que as mulleres trans, aínda que non mudasen a súa documentación registral, deben terse como vítimas de violencia de xénero. Porque é hoxe un problema, algo que non leva sendo un problema social. En canto a este bulo dos agresores que van mudar o seu sexo registral para poder eludir estas condenas de violencia de xénero, pareceme moi interesante o que dixo @todomalva polo Twitter, que moitas veces nos centramos en construir agresores ficticios, xente que vai facer cousas horríveis para afastar o problema de nós. Sería moito máis útil se comezásemos a decatarnos de que normalmente os agresores por violencia de xénero son xente real que temos na nosa contorna, que non é xente aleatoria que un día vai chegar ao registro e vai mudar o seu xénero, por iso con toda a violencia que isto conleva. Tamén hai moito movimento en Twitter de homes cis que din que van a cambiar o seu nome registral o primeiro día da entrada en vigor para beneficiarse daquelas cousas ás que a lei beneficia as mulleres, non? Bueno, pois volve a ser unha cuestión bastante estúpida que non ten ningún tipo de percorrido. Aparte que iso, que eses homes cis cunha presentación estereotípicamente masculina, cando chegan a calquera sitio cun documento que poña muller, van ter moitos problemas, porque isto é algo que lle acontece ás mulleres trans. Habería moitas consideracións a facer. Unha delas, que beneficios creen realmente que teñen as mulleres nunha sociedade patriarcal? Fomento algunhas medidas de emprego? Ok, non vas a ter moito máis que iso. E en segundo termo, aínda que isto fose posible, como de egoísta é unha persoa que decide facer isto, non? Que decide sabotear as medidas para protexer a colectivo vulnerable. E non, tampouco vai haber homes cis que de súpeto entren nos valles de mulleres simplemente por esta lei, porque era algo que xa podían facer antes se querían, e non muda nada esta lei. E nunca houbo unha porta invisible coa que chocases se vas a un baño dun xénero que non che corresponde. E despois hai o bulo de que esta lei borra as mulleres, fai que desapareza a categoría xurídica de muller. Que podes dicir ti ao respecto disto? Teño que empezar dicindo que non entendo exactamente a que se refire o borrado das mulleres. A lei trans non elimina proteccións contra ninguén. A lei trans fundamentalmente suma proteccións ou medidas de protección contra a discriminación de colectivos vulnerables, que son neste caso as letras que forman o acrónimo LGTBIQ+. Temos exemplo de países que levan décadas con normativas bastante inclusivas ou bastante evolucionadas, por dicirlo así, en materia de dereitos das persoas trans, nos que non houve unha hecatón, no que as mulleres siguen existindo e siguen tendo protección xurídica. Non comprendo cal é o medo. Dentro disto de borrar a muller, dicíase que tamén se borraban os conceptos de nai e de pai. Dicíamos un pouco ao principio que ler unha lei a veces non é suficiente. Hai que ter algúns contidos un pouco máis na cabeza para entender, pero hai cousas concretas nos que ler a lei sí é suficiente. E este punto é un deles. Ler a lei desmonta completamente este bulo. Non se eliminan os términos, simplemente se engaden os de proxenitor non xestante, pero pai e nai siguen existindo como términos no Código Civil. É moi útil que se introduzan estes termos de proxenitor xestante, proxenitor non xestante, non só polas persoas trans, senón polo que falábamos antes de relazóns de persoas do mesmo xénero. As mulleres que teñen unha crianza que non é adotada, cando pensamos na palabra nai, a cabeza vénsenos unha persoa embarazada que ten unha crianza, pero nese caso estamos falando de dúas nais, unha xestante e unha non xestante, por iso tamén aparecen eses termos. E por último, con estes bulos podemos acabar con esta cuestión que había de que por culpa desta lei vanse hormonar e operar moitas crianzas. Para desmontar este bulo temos moitísimas cousas que considerar. Primeiro, as persoas menores acceden a tratamentos hormonais e a intervencións cirúrxicas desde hai moito tempo por moitos motivos. Os menores, se queremos dicirlo así, cis, acceden a tratamentos hormonais con normalidades hai décadas. A menstruación adiantada que hai que retrasar. Isto leva moito tempo pasando. As persoas menores de idade trans acceden a tratamentos hormonais desde hai moitos anos. Non é unha cuestión que a lei trans cree, non crea esta realidade. A realidade xa existe. A lei galega, a LGTBI, que aprobou o Partido Popular, ampara o tratamento hormonal como fan todas as leis das comunidades autónomas e como fan os protocolos internacionais clínicos nesta materia. O que fai a lei trans, se o queremos ver así incluso, é exixir menos hormonación. Cambio de sexo registral non se vai a exixir, como se exixía na lei de 2007, 2 anos de tratamento médico. Os tratamentos hormonais en persoas menores de idade trans, iso
tamén hai que dicirlo, son tratamentos total e absolutamente seguros, con eficacia científica médica máis que demostrada. Hai protocolos internacionais en materia de hormonación de persoas trans polo menos desde o ano 82. Son tratamentos que no bloqueo hormonal son totalmente reversibles. Que normalmente se aplica o bloqueo ata os 15, 16, non? Sí, depende un pouco da etapa de desenvolvemento fisiolóxico. Da escala de Tanner, digamos que o bloqueo hormonal impediría a aparición de caracteres sexuais secundarios, mentras que o tratamento hormonal activo, que se dá un pouco máis adiante, pois digamos, fomenta a aparición de caracteres sexuais secundarios de identidade de sentido. Os dous tratamentos son totalmente seguros. O primeiro deles, insisto, totalmente reversible, e o segundo... Ata os 15, 16 anos totalmente reversible. E o tratamento hormonal activo é parcialmente reversible. Ao final, os tratamentos, incluso se me apuras, non dependen tanto das normas, dependen das guías clínicas, dos protocolos asistenciais, do criterio médico, do que diga a Sociedade Española de Endocrino, máis do que diga a lei trans. Así xeito de conclusión podemos acabar dicendo que esta lei trans sí que trae avances, mas tamén trae cousas criticáveis. Nós hoxe queríamos facer unha pequena análise de xeito xeral, e se cadra foi un vídeo máis longo do normal, mas porque penso que é unha cuestión que precisa de análise, así que aínda que se cadra non resolvemos absolutamente todas as dúbidas, tamén queremos deixar claro iso que dixemos ao comezo, de que isto vai depender de como avancen as cousas, como se vai aplicando todo. A lei trans, defectuosa ou non, con puntos de mellora ou non, está aquí e vai a quedar. Que ninguén gaña nesta sociedade se a lei trans e o espírito da lei trans non vai adiante. E nós só queríamos deixar este pequeno gran de area para que poidades entender este texto dun xeito un pouco máis amplo, máis completo, e queremos dicervos que tampouco creades todo o que aparece polas redes ou nos xornais, porque é importante contarnos con persoas que saiban disto, tanto persoas trans como persoas que pertencen ao campo do dereito. Así que iso, non vos fiedes de informacións demasiado rápidas, demasiado fáceis, demasiado pouco matizadas, e se gostastes deste vídeo podedes deixar un like, deixade nos comentarios se tedes algunha dúbida concreta, porque intentaremos responder todo o que nos digades. E antes de acabar, Miguel, non sei se nos queres dar algunha recomendación, algún sitio onde te poden encontrar se queren falar máis contigo ou recorrer os teus servizos. Se queredes saber un pouco máis do que fago ou tedes algunha dúbida, se buscades Miguel Vieito con V, Twitter ou en Instagram ou en miguelvieito.gal, seguro que podemos redirixir a dúbida ou darvos algún material de apoio. E máis alá do que vos pode solucionar, unha das recomendacións máis fortes que vos faría é que contactedes con colectivos que estean na vosa zona ou na vosa contorna, pois se sodes menores de idade, quizás recomendaría a Arelas, a Asociación de Familias de Menores e Mocidade Trans de Galicia, e se sodes persoas adultas, tedes a Asociación pola Libertade Afectivo-Sexual na Coruña, ALAS, tedes a Avante LGTBI, tedes a Nos Mesmas, tedes a Les Coruña, tedes asociacións por todo o país que vos poden axudar e que son xente con moitísima experiencia, moitísimos recursos, contactos que van a saber vehiculizar a vosa demanda. Servicios oficiais tedes en Pontevedra o CIDES, e na Coruña tedes o Espacio Diverso. E deixaremos ligazón a todas estas cousas das que estamos falando e algunha máis para que o teñades de máis fácil acceso na caixa de descripción, así que podedes baixar aí. E antes de despedirnos, ao lado da propia caixa hai un botonciño así onde podedes dar a like. Se gostastes deste vídeo, tamén podedes suscribervos, que a mí me axuda moito a continuar criando conteúdo e é gratis. Sí, animados ou suscribidos, por favor. Así que nada, un saúdo e ata a próxima.